Moi boas, María. Que nos vas Marina. Hoxe comezamos cun traballo etnográfico. Mira, 100 pezas do traxe do Val do Ulla, Francisco Collantes e José Luis Rodríguez, son do, bueno, mestre, son creo que enxeñeiro, outro, creo lembrar. Espera, que ora, si, sí, enxeñeiro, pero unha das súas do seu, non sei, si hobbies, afición, non sei como chamarlle, pois é o traxe tradicional. Entonces investiga moito sobre texidos e sobre as pezas do traxe tradicional. E este pois é o resultado dun traballo de 10 anos. 10 anos de investigación na zona do Val do Ulla, pois indo polas casas e buscando esas pezas que conserva a xente pois dos seus avós, ou de feito hai pezas do século XIX, esas pezas que o mellor, o sea, que gardan con moito cariño, que o mellor non están no perfecto estado e tal, pero bueno, que nos serven para ver entón, o que había naquela pues, época. Mira, pero hai cronoloxía, si si hai de todo, mira, capa de pastor, a toco, mantón de cachemira, hai a mantela, hai de todo, hai mandiles, hai chaquetas, e o que fan é pois datar a peza. Decir o lugar de procedencia, unha descripción, o estado de conservación, as medidas, nalgúns trae incluso patronaxes, non? Ves, por exemplo, aquí hai algún que trae esquemas de corte. A verdade que me parece un libro moi interesante porque é un xeito de conservar estas pezas. De momento consérvanse, pero quen sabe, pero con tempo poden desaparecer, son tecidos que iras que non. Sí, pero bueno, queda, xa queda testemunha, polo menos que queda xa constancia, queda efectivamente de quedan eran, as fotos, de queda todo, eran, ¿no? Mira, por exemplo, sempre podemos volver unhas medias tamén, unhas medias, a verdade que a min pareceu moi interesante, penso que é un bo traballo deso de investigación e de conservación de parte do noso patrimonio, non? Home, claro que sí, que é o noso patrimonio. A mí un tema que me gusta moito o traxe tradicional. Sí, sí, a min tamén, o que nos diferencia de outras zonas, o que utilizamos que é sí, noso porque eso propio. É certo que isto xa che poñen específico do Val do Ulla, porque sabes que o traxe tradicional, dependendo da zona, tamén varía moito. Tamén varía, ten unha base, todo dentro do que a nosa comunidade, o que Galicia ten unha base toda conxunta, que é similar, pero despois que varía, diste varía en algunhas cousas, ou millón nas telas, nos dibuxos, nas pues, formas. Neste caso, pois é moi interesante. Así, se nos gusta o que é o traxe galego, todas estas tradicións de como vestían os nosos bisabuelos. Sí, aí hai bisavós, avós, hai de todo. Hai de poco, todo, sí. Non? Algún tataravós, seguramente. Seguro sí. Que algún tataravós. Pois xa saben, este libro que ademais edita María Perdoa, que estou sen gafas, Fervenza, pois pareceme o que diste un bon estudio, un estudio moi detallado, e que creo que non só porque se interesa o folclore ou as tradicións galegas, sino para todo galego, para coñecer, e sobre todo, os do Val do Ulla, que é un val moi rico en tradicións. Sí.